O incendio de Padrón calcina 250 hectáreas e obriga a declarar a situación 2 de emerxencia. As lapas ameazan os núcleos de Sobrerribas e Cruxeiras de Abaixo, onde por precaución foron desaloxadas 10 vivendas. Segundo o alcalde deste concello, o lume excedeu os límites municipais e xa entrou no concello de Teo. Porque isto arde a terra, que tacho o lume na leña. Claro, ele ven o apagado, pero que calor volve a... co aire que está facendo todo, que apagado isto. E tamén un incendio nunha nave industrial no Rosal obrigou a confinar por prevención durante unhas horas as vivendas próximas. Agora xa está controlado e estánse investigando as causas. A situación era complicada polos materiales que estaban almacenados, que era hipoclorito sódico e pastillas de tricloro, destas que se utilizan para a desinfección. Entonces, ao haber un lume, pois os reaccionan e forman gas cloro, que era unha pequena columna de fume amarillo que salía a un principio. Entonces, aí foi a situación máis complicada. Máis de 4.500 persoas reuniu a 8ª edición da Romaría que organiza o PP Provincial da Coruña no Pino. Presentes numerosos cargos populares. O presidente do PP de Galicia, Alfonso Rueda, reivindicou a xestión da Xunta en servizos públicos e política industrial. Para seguir facendo a Galicia do sí, onde os servizos públicos funcionan. Amigas e amigos, seguiremos traballando para que Galicia siga sendo esa illa de normalidade, entre tanto disparate. E a Coruña bate o seu rexistro de temperaturas e xa queda para a historia. Rexistrou hoxe unha temperatura máxima de 35,9 graus. No resto de Galicia tamén temperaturas abafantes que fixeron que os areais e zonas recreativas e fluviais estivesen a tope ao longo de toda a xornada. Que tal? Boas noites. Continúa activo o incendio de Padrón que obrigou a desaloxar a algúns veciños e que chega ás 250 hectáreas calcinadas. No lugar está Xoel Rodríguez. Contanos. Pois, Antía, nestes momentos os esforzos dos equipos de extinción céntranse na cabeceira deste incendio. Mantense tamén activada a situación 2 de alerta pola proximidade das lapas precisamente a eses dous núcleos, o de Cruxeiras de Abaixo e tamén o de Sobrerribas, tras a reactivación dun deses flancos do incendio. A última actualización, como dicimos, son esas 250 hectáreas calcinadas cun lume que avanza xa tamén polo veciño concello de Teo. Durante toda esta xornada de sábado estiveron traballando aquí tantos efectivos terrestres como tamén os aéreos, que está previsto que se retiren xa durante as vindeiras horas, o que dará paso a unha noite na que confían precisamente dende a Consellería de Medio Rural en que este lume poida quedar controlado e estabilizado. En calquera caso, como dicimos, a última hora que continúa activo este lume, 250 hectáreas calcinadas e decretada a situación 2 de emerxencia. Malia que pola mañá as previsións sobre o incendio forestal de Herbón eran optimistas, a situación empeorou moito en pouco tempo. As altas temperaturas e o vento que se levantou a primeira hora da tarde reactivaron un foco moi virulento na zona de Carcacía. Porque isto arde a terra, que tacho o lume na leña. Claro, ele ven o apagado, pero que calor volve a... co aire que está facendo todo, que apagado isto. Pouco despois declarouse o nivel 2 da alerta pola proximidade do lume ás casas nos lugares de Sobrerribas e Cruxeiras de Abaixo. Sí, se declaró la situación 2 como medida preventiva. Realmente no había peligro para casas, sí por humo, y entonces se declaró como una medida preventiva para que la población pudiera estar tranquila. A zona de Cruxeiras se manteñen desaloxados, non houbo, eu veño agora de lá, non houbo afectación nas vivendas, pero bueno, hai moito fume e, en fin, vamos a esperar e supoño que pois, en pouco tempo a poboación poderá volver ás súas casas. A situación obrigou a reforzar o operativo de extinción que chegou a ter case medio cento de brigadas e máis de 30 motobombas. Dende o aire traballaron ata 8 helicópteros e 7 avións, todos coordinados dende o posto de mando que se instalou no lugar da pousa. O incendio xa se desprazou ata o veciño concello de Teo. Un incendio nunha nave industrial no Rosal obrigou a confinar por prevención durante unhas horas as vivendas próximas. Agora xa está controlado e estánse investigando as causas.
Non é como un lume normal, hai que ter en condición, en cuestión o material almacenado para en función deso pois intervir para non agravar máis a situación. Por sorte, as chamas non se estenderon máis aló do edificio. Os veciños respiran xa con tranquilidade despois de permanecer confinados nos seus fogares. Alejandro Álvarez. Sí, Antía, e desta hora, como podedes comprobar tras de min, os servizos de emerxencia aínda permanecen aquí. Un incendio que se declaraba a primeira hora desta tarde nesta nave que se dedica ao almacenamento de produtos relacionados co regadío e tamén do mantemento de piscinas. Foi un particular o que deu aviso, pero esas lapas espalláronse con total rapidez, deixando esta estrutura totalmente calcinada, cuberta, incluso chegou a colapsar e únicamente puido salvarse unha das partes destinadas ás oficinas. Un lume que provocou tamén unha intensa fumareda. Nun primeiro momento pensouse que ese fume podía ser tóxico porque no interior desta nave almacenábanse pastillas de cloro, por iso obrigouse aos veciños de 12 vivendas desta zona a confinarse, pero desta hora esa orde de confinamento xa foi levantada. Agora, tras as tarefas de arrefriamento, estáse a investigar que foi o que puido pasar. Pouco pasaban das 2 da tarde cando un veciño do propio lugar de Baladas, no Rosal, chamou o 112 ao ver as lapas a ir polas fiestras da nave Bemar, especializada en sistemas de regadío residencial e industrial, unha nave que ata hai uns 7 anos estaba ocupada pola Cooperativa Agrícola do Pilar. A situación era complicada polos materiales que estaban almacenados, que era hipoclorito sódico e pastillas de tricloro, destas que se utilizan para a desinfección. Entonces, ao haber un lume, pois os reaccionan e forman gas cloro, que era unha pequena columna de fume amarillo que salía a un principio. Entonces, aí foi a situación máis complicada, porque unha vez que chegan os medios de extinción non poden botar agua constantemente porque activarían máis a reacción, e foi ir controlando esa situación hasta que finalmente podemos parar a reacción. E debido á emisión do gas cloro, entre as 2 e as 5 da tarde, decretaron o confinamento dos veciños de 14 vivendas cercanas á nave. O propio operativo do 112, a Garda Civil, pois confinou para reducir os riscos a 14 vivendas. Polo tanto, agora o incendio está controlado, pero o máis destacable é que debemos de estar atentos porque, bueno, pois o ser un incendio industrial, pois temos que estar alerta e cumprir as medidas de seguridade. De feito, a nave quedará precintada e vixiada cando o lume estea extinguido, porque tras a primeira inspección ocular a Policía Xudicial de Tui e despois o Consorcio Provincial contra Incendios da Coruña buscarán os vestixios, as probas ao fin, de que foi o que provocou o incendio. As altas temperaturas fixeron colapsar a cuberta da nave e os bombeiros non descartan que toda a estrutura se veña abaixo porque os portantes de carga do perímetro están moi dañados. En Asturias, o Goberno Autonómico declarou a fase de emerxencia en situación 1 por un incendio rexistrado no Concello de Grado. Este nivel de alerta está previsto para lumes que poden afectar levemente a poboación. O Principado vai solicitar medios aéreos ao Goberno Central para que se sumen os que xa están traballando na extinción. Todas as comarcas interiores de Asturias están en aviso amarelo por altas temperaturas. Un incendio urbano declarado esta tarde na urbanización Java de Mairena del Aljarafe, en Sevilla, obrigou a desaloxar de urxencia os veciños das vivendas máis próximas. Efectivos traballan tanto por terra como por aire para intentar controlar as lapas. Ben, ao longo deste telexornal continuaremos actualizando toda a información sobre ese incendio de Padrón. E agora imos con outros asuntos. Alfonso Rueda promete traballar para garantir a estabilidade en Galicia nunha España que necesita segura decencia. Dixo na tradicional romaría que organiza o PP provincial da Coruña no Pino que nesta 8ª edición reuniu unhas 4.500 persoas. Os populares poñen a conta atrás para as eleccións municipais que se celebran en menos dun ano e para as que Alfonso Rueda marca este obxectivo para a provincia da Coruña. Eu quero ter aquí a un alcalde da Coruña, a un alcalde de Santiago e un alcalde de Ferrol e a partir de aí todo o que teña que vir. O presidente reivindica a xestión da Xunta en servizos públicos e política industrial. Onde sabemos que esas 4.000 vivendas que hai que facer, onde sabemos que esa captacións de inversións estranxeiras que teñen que vir aquí porque nos ven un lugar confiable. Seguiremos traballando para que Galicia siga sendo esa illa de normalidade, entre tanto disparate. E asegura que na Moncloa non hai ninguén ao mando e que España necesita a Feijóo máis que nunca. España necesita limpeza. España necesita decencia. España necesita dirección
E España necesita, por enriba de todo, sentidiño. O presidente do PP responde que o modelo de Galicia é o que quere levar ao goberno de España. Aquí non se goberna para resistir, gobernase para servir. E fai unha promesa. E vou a seguir traballando para que o próximo presidente do goberno de España sexa exactamente o Feijóo que Galicia coñece. E o panorama político nacional segue marcado pola imputación do expresidente do goberno, o socialista José Luis Rodríguez Zapatero, por contrabando e delito fiscal. Dende o PSOE insisten en pedir respecto á presunción de inocencia. Os socios do goberno reclaman explicacións, mentres o PP pon o foco en Pedro Sánchez. A incautación de xoias valoradas n1.300.000 euros segue sen ser suficiente para que o PSOE retire o seu apoio a José Luis Rodríguez Zapatero. Ni nos callan, ni nos doblegan, ni nos callan. Respetamos a la justicia. Pedimos también respeto por la presunción de inocencia, que es una piedra fundamental del Estado de Derecho. E os socios de goberno limítanse a pedir explicacións. A ministra Mónica García exíxelle ao expresidente socialista que aclare a orixe das xoias. A nosotros no nos van a pillar por ahí. El señor Zapatero tiene que dar explicaciones de todo lo que ha salido y en concreto tiene que dar explicaciones de lo que ha salido últimamente, que son el valor de las joyas, ¿no? El valor de las joyas por 1 millón. ¿De dónde han salido esas joyas? Dende o PP, entre tanto, insisten, as cloacas de Ferraz están cheas de Pedro Sánchez e instano a botarse a un lado. P.S. es realmente el que maneja la gran cloaca de la política española. La cloaca ha manchado la Fiscalía, ha manchado la Guardia Civil. Vamos efectivamente a hacer una limpieza total. Vamos a hacer una limpieza completa porque lo han podrido todo. O presidente da Comunidade de Castela e León aposta pola continuidade no seu goberno de coalición con Vox. O líder autonómico sitúa a Carlos Pollán, de Vox, ao fronte da primeira vicepresidencia. Fernández Mañueco contará cunha vicepresidencia máis e 11 conselleiros. En total, 5 caras novas. Todos asumirán os seus cargos oficialmente o luns. Para impulsar el futuro de nuestra tierra. Ione Belarra anuncia que será a candidata de Podemos na Comunidade de Madrid. A líder do partido propón a militancia dalo paso como fixera Pablo Iglesias no 2021. Belarra di que se presenta con toda humildade e determinación. Trump anuncia na súa rede social que o acordo con Irán asínase mañá, día no que asegura o Estreito de Hormuz quedará aberto. Pola súa parte, Irán asegura que o acordo conta con varias partes, entre elas a liberación de activos iraníes bloqueados no estranxeiro, o levantamento do bloqueo tanto estadounidense como iraniano de Hormuz e a fin das hostilidades en todas as frontes, incluído o Líbano. Os Estados Unidos acabaron co líder da organización venezolana Tren de Aragua, cualificada como terrorista por Washington. Segundo anunciou Donald Trump na súa rede social Truth, o ataque foi enérxico, rápido e letal. A operación desenvolveuse en coordinación co goberno de Delcy Rodríguez. O goberno estadounidense acusaba ao coñecido como Neno Guerrero de converter unha banda carcelaria centrada na extorsión e o suborno nunha organización criminal de alcance continental. 28 detidos e 30 kilos de cocaína. É o balance dunha operación contra o narcotráfico que se desenvolveu en Valencia, Alacante e Murcia. A organización operaba no Levante e empregaba vehículos con compartimentos ocultos para transportar droga e cartos. A Policía Nacional interviu 720.000 euros en efectivo, armas de fogo, lingotes de prata e unha vintena de vehículos con fondos ocultos. Ademais da cocaína, incautáronse de 12 kilos de MDMA. 6 dos arrestados ingresaron xa en prisión. A xuíza que instrue a causa do accidente de Adamuz pídelle á Garda Civil que na maior brevidade posible identifique os técnicos que poidan analizar as caixas negras dos convois Albia e Irio implicados no sinistro. A empresa que se encarga da instalación destes dispositivos argumentou que os datos recollidos polos aparatos non determinarán directamente as causas do sinistro. Engade a empresa que tamén hai que ter en conta a intervención dos fabricantes dos trens, os encargados de mantemento, así como outros peritos. No sinistro ferroviario de Adamuz faleceron 46 persoas e producíronse 120 feridos.
En Mondoñedo, unha peregrina alemá que ía en bicicleta perdeu a vida ao caer por un desnivel duns 30 metros. Circulaba por un treito do Camiño de Santiago á altura de Mariz cando, por razóns que se descoñecen, saíuse da vía. A muller, duns 30 anos, ía acompañada por outra persoa da mesma nacionalidade que foi quen alertou o 112. Ata o punto trasladáronse equipos de urxencias sanitarias e a Garda Civil que investiga os feitos. Os bombeiros de Barreiros xa non tiveron que intervir. Tamén se activou a atención psicolóxica especializada por acompañante da persoa falecida. Un motorista perdeu a vida nun accidente de tráfico en Redondela. Ocorreu pasadas as 11 da noite. Circulaba pola Nacional 550 á altura do Camiño de Fortóns, cando por motivos que se descoñecen saiu da vía. Foi un particular quen deu aviso. A partir de aí mobilizouse todo o operativo de emerxencias, pero desgraciadamente só puideron confirmar o falecemento do motorista. Unha testemunha contábanos así o ocurrido. E derrapou aí, bateu de frente ali contra a esquina do muro. Foi parar ali. Foi mesmo de frente ali a moto, ele, claro, deu co peito e estaba sangrando por a boca, non? Mira, el eterno problema deste sitio é a gravilla. É imposible, isto é raro mes que non hai un accidente aquí. Se hai cuidado de ter a gravilla limpia, pois non suele pasar tanto, porque é unha curva peligrosa, e derrapan todos aquí nesta curva e van parar a casa de enfrente normalmente. En Cambados, 4 persoas resultaron afectadas polo incendio no garaxe dunha casa. 2 efectivos de extinción tiveron que ser atendidos por golpes de calor e queimaduras leves. Varias chamadas ao 112 alertaron do fogo a primeira hora desta tarde. Os avisos coincidían en que había persoas no interior que podían precisar axuda. O garaxe ardeu por completo. Dentro había 2 vehículos, unha caldeira e un camping gas que explotou. E os bombeiros da Coruña sofocan un incendio nas antigas cocheiras do tranvía na zona da Torre de Hércules. O lume comezou pasadas as 7 da tarde. Os equipos de emerxencias actuaron con rapidez e, aínda así, houbo cuantiosos danos materiais. No concello lucense de Guitiriz, unha capela acabou destrozada por un tractor que chocou contra o muro posterior do templo. O condutor do vehículo abandonou o lugar dos feitos, pero foi localizado e deu positivo na proba de alcolemia. Hoxe, a capela que está situada ao fondo do campo da feira de Parga, en Guitiriz, está tapiada con tablóns. O muro traseiro quedou esnaquizado. A poucos metros está o tractor que puido ser o causante do destrozo. Aínda leva as pedras en riba. Pouco sei exactamente que non estaba aí naide o vivo. Ou polo menos non nos consta que naide o vira directamente, máis que quen queira que o fixera. Un tractor parece que se esnafrou contra a capiña, causándolle un boquete enorme, destruindo un retablo do siglo XVII, añando varias imágenes, ainda puido ser peor do que foi. Afortunadamente non había ninguén dentro. Os danos máis graves están no interior. Parece que hai bastantes daños, sobre todo no retablo. Algúnas imaxes lograron salvarse e outras parece que están dañadas que necesitarán, claro, bastante restauración. O retablo quedou partido en cachos, seguramente algúns cachos ainda están dentro debaixo das pedras do muro. E pois o San Roque, hai veía 2 imágenes de San Roque, unha imagen máis nova que estaba en laterales e non tuvo daños, pero a realmente máis valiosa, que é a que estaba no retablo, policromada, que se ve que estaba restaurada de reciente, pois esa soltouse da súa base, caeuse o sombreiro, un San Francisco faltan as maus, o San José dañouse un pouco a cabeza. Sucedeu pola tarde, pero o conductor do tractor abandonou o lugar dos feitos. Cando a Garda Civil o identificou, fixolle as probas de alcolemia, parece ser que superaba o límite permitido. O lugar quedou sinalizado e as misas se trasladarán para a igrexa parroquial, onde se gardan as imaxes que se puideron salvar do accidente. A intención é restauralas. A falta de 7 días para a chegada oficial do verán, Galicia xa vive unha xornada de calor intensa. Ferrol superou hoxe os 37 graus e a Coruña rozou os 36. Temperaturas pouco habituais nestas zonas. Tamén se superaron os 36 graus en Lugo e na provincia de Pontevedra, concretamente en Vila de Cruces. Iso sí, o podio leva a Ourense. Nesta xornada acadaron os 37,8 graus. Unha calor que está dificultando as tarefas de extinción dos lumes e mantén activas as alertas agora tamén por treboadas tanto nas montañas de Lugo como nas de Ourense.
Xornada de termómetros en vermello dende primeiras horas da mañá, repetindo e mesmo superando o vivido onte en todo o país, é a que están a registrar as estacións de Meteo Galicia. Na cidade de Ourense, para que estaba previsto unha máxima de 38 grados, os medidores chegaron aos 37,8 ás 4 deste serán. No interior de Lugo acadáronse valores máximos de 36 graus en lugares como Monforte de Lemos ou no propio Lugo. E é que xa de mañá as temperaturas apuntaban moi cara arriba. Pois eu magníficamente ben, porque me molesta moito o frío, estou cansada de tanto frío, estes días estou disfrutando. Onte xoubo que estar coas ventanas abertas e hoxe, de momento, ainda aguantamos, pero irá peor, creo, durante o día. Pero hoxe había operativo un aviso amarelo por calor intensa, que ademais de Ourense e Lugo tamén comprendía a maior parte da provincia da Coruña. E os datos de Meteo Galicia confirmárono: 35,3 graus en Santiago de Compostela, 36 en Ordes, máis de 37 en Ferrol e a Coruña batendo o seu rexistro histórico dun mes de xuño, co mercurio estirándose ata os 35,9 graus. Unha xornada bafante que se viviu en toda Galicia. É que non é normal esta calor. Millor este calor me ven para o mes de julio, non agora. O tempo está loco. Creo que Galicia temos un tempo maravilloso, no que alternamos moitos meses de choiva, e que veña este tempo agora así é unha bendición. Todo ese aire quente en circulación acabou activando outro aviso amarelo por treboadas e fortes refachos de vento na provincia de Ourense, na metade sur de Lugo, que xa na tardiña deixaban refachos de máis de 70 km por hora en zonas como Valdeorras. Para mañá as choivas ocasionais contribuirán a refrescar o ambiente, pero só un chisco. As principais cidades galegas seguirán chegando aos 30 graus. Imaxes de praias cheas por todo o litoral, con temperaturas inusualmente altas, moita xente buscou o frescor na costa desde pola mañá. Con este calor na praia, aí tranquilamente, e despois ir a algún sitio que haya sombra para poder comer e xa está. Fenomenal, el tiempo es de lujo para el que está así de vacaciones. El que tenga que trabajar en el campo, no. Ella se va a dar un bañito, después lo vamos a ir con nuestro amigo a tomar una cervecita. Porque apetece poñerse a remollos, sen que importe moito a temperatura do mar. A auga, bueno, está un pouquiño fría, a verdad. Non é que estea congelada como no inverno, pero ainda corta un pouco nas pernas. Pois está buenísima, nos acabamos de chegar, xa demos outra volta, pero está buenísima, xa nos bañamos 2 veces. Agua me bañei, sí, está fría como sempre. Pero dá gusto, non? Dá gusto, creo que sí. E a gozar do día, pero coas debidas precaucións. Pois mira, e protección solar. E ya, levamos protección solar, bañándonos tamén bastante a menudo, unha sombriña que hai un árbol aí que está medio doblado para baixo e xa non levamos nin sombrilla, xa nos metemos debaixo do árbol, é estupendo. Pero a calor non só afectou a Galicia. Noutras 9 comunidades autónomas decretouse o aviso amarelo por temperaturas máximas elevadas e por treboadas. Entre elas, o interior de Asturias. A calor provocou que moitos buscaran alivio na costa e así estaban hoxe as praias de Xixón. Mañá continuará a calor. Prevese que as máximas de toda España se rexistren en Lleida e en Zaragoza con 37 graus. E con estas altas temperaturas é moi importante tomar todas as precaucións posibles porque continúan varias alertas activadas en moitos puntos da nosa comunidade. O peor estáse vivindo no interior das provincias de Pontevedra e da Coruña. Desde a Consellería de Sanidade insisten en tomar precaucións ante este episodio de calor e vixiar particularmente os grupos de risco, bebés, anciáns e enfermos crónicos, atendendo a 3 medidas. O máis importante é hidratarse, vale? A segunda parte é protexerse, é dicir, pois eso, estar á sombra, como estamos ahora mismo, ou con viseiras, gorros e demais, e a terceira parte xa é refrescarse, non? Tanto por traballo como por ocio, días de temperaturas altas como as que estamos vivindo poden causar síntomas de fatiga, sobre todo cando estamos facendo esforzo físico. As horas de mediodía, primeira da tarde, se podemos, evitámolas, porque non estamos habituados a unhas temperaturas tan altas. Se temos que practicar deporte nesas horas, temos que ser conscientes de que fai moito calor, entonces baixarlle o ritmo, non pasa nada, hidratarse máis, non pasa nada, mañá se dá outro día. Tamén debemos ser conscientes do dano solar na nosa pel. Se algún tempo hai no ano para usar vestidos claros é agora, porque refugan o sol, moito máis, e sobre todo que sean de manga longa, pantalón longo, mellor así para evitar insectos, picadas e queimaduras. E fundamentalmente debemos evitar situacións extremas que poden derivar nun golpe de calor. Como se identifica? Bueno, pois é xa porque hai convulsións, estamos con, bueno, pues, desmayos, a temperatura sube moito,
son temperaturas casi ao redor de 40 grados, vale? Entón, nese caso, sí que, bueno, evidentemente sacar a persoa tamén do sitio onde se atope, intentar baixarlle a temperatura mentras non ven a asistencia, e logo despois, en principio, aquí non se debería dar de beber, porque a rehidratación xa ten que ser vía por suero. Por iso estas recomendacións son xa para todo o verán. A mañá pola fresca é o mellor momento para regar nutrientes para que aguanten o resto do día. Ahora para chuvia, porque así a leituguiña non lle ven ben regala moito así de moita presión. E botalle agua por abaixo, pero por arriba queima o sol todo. Tiño ali arriba unhas faviñas que xa ten as queimadas. A case 40 graus nas horas centrais do día, as plantas máis fráxiles prácticamente arden. Por exemplo, os tomates botan a flor e cae abrasada. Eu, por exemplo, aí teño que arrancar dos tomates que están secos, porque por máis que regues... As cabaciñas, pola contra, seguen medrando con forza. Calabacir moi ben, porque lle gusta o calor, entón a tope. De un día para outro xa hai calabacir, sí. Fanlles parapetos para reducir o impacto do sol directo, pero o que aconsellan os expertos, sobre todo, é ser coidadosos coas regas. Levar a auga ao pé da planta e non ás follas. Regar o pé, nada de regar con mangueira por arriba, porque se deixamos a planta húmeda, co calor proliferan fungos e bichos. Tamén os animais sofren con tanta calor e buscan o acubillo das sombras e auga fresca. Non saben onde meterse, están moito na terra escarbando para refrescarse. Fina ocúpase de lles manter os bebedoiros cheos con auga fresca e tamén un pequeno estanque para os patos e as ocas. Teño lles a cubos con agua. Cando vacían algo a piscina das ocas, pois rellénolle. Como as persoas, pasan as tardes á sombra e non se reactivan ata o final do día. Un tempo solleiro no que temos que extremar as precaucións á hora de expoñernos ao sol para evitar queimaduras que poidan desembocar nun cancro de pel. Hoxe celébrase o Día Mundial do que é o cancro máis frecuente en todo o mundo, cunha incidencia que non deixa de subir. Para reducir a mortalidade do cancro de pel hai dous factores importantes. Por unha banda, a prevención que implica protexernos fronte á exposición ao sol e pola outra, lograr un diagnóstico precoz que permita un tratamento exitoso. Para iso non podemos deixar de vixiar calquera lesión cutánea que presente cambios. E o Inserso abre o programa de turismo para este ano e o que ven. Volverá a contar con 880.000 prazas. A comercialización comezará en setembro para empezar a viaxar a partir de outubro. Os prezos dependen do destino e da duración da viaxe, así como dos meses nos que se viaxe, pero oscilan entre os 132 e os 564 euros. A raíña Leticia destaca o labor da Confederación de Persoas Xordas e faino cun manexo perfecto da linguaxe de signos. Asegurou dona Leticia que o percorrido foi moi complicado, cheo de obstáculos, desafíos e injustizas. A Confederación Estatal de Persoas Xordas cumpre 90 anos. Y somos muy conscientes de ello, desde aquella invisibilidad de la comunidad sorda en nuestro país. En este punto retomamos a información sobre os incendios porque continúa activo ese empadrón do que lles falábamos ao comezo deste telexornal. Xor Rodríguez, última hora. Pois como dicía Santía, mantense activo este incendio que afecta o Concello Coruñés de Padrón e xa tamén a territorio do veciño municipio de Teo. Mantense tamén decretada esa situación 2 como medida preventiva. Foi necesario, de feito, desaloxar algunhas vivendas, aínda que, segundo nos confirmaron dende a Consellería, tamén dende a Alcaldía, foi unha medida preventiva, pero as vivendas non corren ningún risco. Imos a actualizar datos en directo da man de Manuel Francisco, director xeral de Defensa do Monte, e tamén de Belén do Campo, delegada territorial da Xunta nesta provincia da Coruña. En primeiro lugar, cale a situación, cales son as hectáreas calcinadas nestes momentos? En este momento hemos actualizado las hectáreas y tenemos 330 hectáreas ardidas. Non sei agora mesmo cantos efectivos están traballando na extinción nestes momentos. A ver, tenemos un acumulado durante el día de cerca de 400 personas y en este momento hay 95 personas. Además hay que sumar efectivos tanto de emergencias como de protección civil, guardia civil, etcétera.
Falamos, Manuel, dun lume que leva calcinadas 330 hectáreas e que durante a tarde se reactivou, non? Sí, fue una reactivación hacia las 3 de la tarde y potenciado sobre todo por las altas temperaturas. Claro, en estes momentos, cal é a zona ou cal é o punto deste incendio que máis preocupa? A ver, ahora mismo estamos trabajando en Cabeza, estamos pendientes de que los medios aéreos se retiren ya por ocaso y estamos dotando de un refuerzo de 5 palas en Cabeza para trabajar. E no caso deses dos núcleos de Cruxeiras e de Sobrerribas, continúa decretada esa situación 2, non? A ver, la situación 2 es para todo el incendio en sí. No ha habido una situación complicada para ninguna de las aldeas. De hecho, se está reforzando en alguna aldea para tener en caso de que hubiera algún confinamiento. Pois moitísimas grazas por esa actualización. Xa ven, son 330 as hectáreas calcinadas. Ese é o último dato nun lume que continúa activo e que se activaba onte á tarde e que continuará previsiblemente nesas labores de extinción durante as próximas horas. Grazas, Soel, seguiremos moi pendentes. E antes de rematar, viaxamos ata Letonia para falar de algúns dos protagonistas máis queridos de moitos fogares. Cans e gatos de todo o mundo deronse cita esta fin de semana en Riga para participar nun dos certames internacionais máis importantes, onde estes peludos de todas as razas compiten por ser os mellores. Unha galería de elegancia e beleza animal que nos deixa imaxes como estas. Pero vendo isto, tamén podemos pensar que o verdadeiro premio é outro, a compañía e o cariño que estes animais nos ofrecen cada día. Despois do tempo seguiremos a última hora dese incendio de Padrón que ameaza os núcleos de Sobrerribas e Cruxeiras de Abaixo. Sobre as 10 volvemos nesta canle a actualizar a situación. E agora damos paso aos deportes co empate do Celta Fortuna, Irene. Sí, 0-0 no Toralín na ida da final polo ascenso á segunda división entre o Celta Fortuna e a Ponferradina. Vemos agora o máis destacado dese encontro.